Música, arte, libros e teatro para celebrar o Mes das Letras en Ribeira. Maio contará con numerosas actividades que teñen como eixo principal o Día das Letras Galegas. Mañá comezo maio, mes que estará cheo de actividades ao ser o Mes das Letras por excelencia. Ábrese a programación os xoves ás 8:30 da tarde no Lustre Rivas coa inauguración da 14ª edición da Bienal de Pintura do Eixo Atlántico, composta por 25 traballos de diferentes artistas. A fin de semana continúa a actividade coa proxección do documental de Alberto Sacido baseado no escritor Suso de Toro. Este sábado, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal, vai a ter lugar a proxección deste documental e vai haber un posterior coloquio co director e co propio Suso de Toro. Foi unha cousa que xa fixemos en Semana Santa ca proxección documental de Nación e a xente quedou moi contenta dese coloquio posterior, non? Veuse moi familiar, co cal animamos a todos e a todas a asistir. Ademais, ese mesmo sábado celebrarase en Aguiño a Festa dos Maios. Durante esta sesión que vai transcorrer dende a tarde teremos actuacións de Amores de Barra, dous DJs como serán Manu X e Places, que tamén estarán poñendo música para que podan bailar e disfrutar todos os veciños que acudan á festa, e ademais haberá tamén actividades infantiles ao longo da tarde, distintos tipos de torneos, tanto de cartas e de outro tipo, para que os veciños formen parte da festa e podan divertirse. Tamén se celebrará a Festa de Fátima en Oleiros, que se desenvolverá o 10, 11 e 17 de maio. O 10 e 11 tamén será protagonista a música co Burón Folk Fest en Artes. O 15 de maio, coincidindo co aniversario do falecemento de Manuel Ayaso, celebrarase un acto solemne na súa lembranza. Terá lugar ás 8 da tarde no Cemiterio Municipal e imos a contar coa participación de varios escritores e escritoras e poetas que recitarán uns versos na súa memoria e tamén unha pequena interpretación musical. Outra data destacada é o día seguinte xa, o 16 de maio, que ás 8:30 no Centro Cultural Lustre Rivas imos presentar a novela premiada na 9ª edición do certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira. Este ano, como sabedes, recaeu no escritor Manuel Esteban, coa obra O xogo de Escher. E como eixo da programación, o Día das Letras Galegas, o 17 de maio, Ribeira contará con diferentes actividades. O día comezará cunha ruada a cargo da agrupación Taume que percorrerá as rúas da cidade. Tamén pola tarde, no Día das Letras, como xa é tradición, pois a Asociación de Aguiño Francisco Lorenzo Mariño pois vai a facer unhas actividades culturais ali na aula de música de Aguiño no Conservatorio. Tamén animovos a asistir e imos a pechar o día cun concerto da miña querida coral municipal que vai ofrecer un concerto ás 8:30 no Auditorio Municipal e sei que están ensaiando moi duramente, co cal animos a todos e a todas tamén a asistir. O Concello tamén difundirá a obra da autora homenaxeada este ano nas letras galegas, Luisa Villalta. Para iso contarase coa implicación da Biblioteca Municipal, na que se realizarán 3 exposicións. Unha exposición bibliográfica de Luisa Villalta, que será durante todo o mes de maio. Despois, unha exposición de letras galegas donde vai haber unha mostra bibliográfica dos autores e das autoras que se homenaxearon nas letras galegas desde o ano 1963. Van a estar colocadas en orden cronolóxico todos os autores e autoras. E despois vai haber unha exposición infantil titulada Luisa Villalta, tatuada na pétrea pel do mal, do CEIP, Centro de Educación Infantil e Primaria, Raquel Camacho da Coruña, da Xunta de Galicia. Todos os sábados de mes haberá actividades para os máis pequenos con diferentes contacontos e tamén haberá diferentes concertos e audicións promovidas polo Conservatorio de Ribeira.